Bo día, Rosa. Bo día, Moncho. Que precisas? Pois o de sempre, muller. A túa marxa. Para que esta chaqueta me quede niquelada. Mira, que baixei un par de kilos. La verdade é que me queda un poquinho ancha. Vale, pois probámola e medimos. Aí. Xírate. Bueno, non é tanto que che sobra, Oiche, mira, que me fixei o pasar que Isabel traspasa. A verdade que é unha mágoa, Despois de tantos anos. Ui, e se fora a única, se la traspasa por xubilación. Porque non hai quen encontre o relevo. E ademais as compras online acaban con nós, machácannos. Xa, pero tú imagínate que cerrades todos. Sin escaparates. Sin personas detrás dos negocios. A verdade é que sería unha pena pasar por estas rúas baleiras e sin vida. Que sodes a resistencia. Ai, agora chámase resiliencia. Sé que temos que facer de todo, ser creativas, innovar e convencer a xente de que o comercio local aporta algo. Algo. Non sabemos a sorte que temos. O de contar con tendas de roupa, panaderías, tendas de electrodomésticos, óptica, e todo a carón da casa. E ter alguén que saiba o que é o chirimbolo que vai encima daquela peza que fai funcionar aquela cousa. A verdade é que me estás describindo totalmente. Empieza a que enchufas y para un trozo así. Esto aquí así. O bien si la manguera es más estrecha, tienes aquí dos medidas. Esto aquí tampoco, así. No, porque mi manguera es más clash rack. E ainda encima a teima da xente buscar en internet cousas que teñen na tenda do lado. Rosiña, a luz do móvil non nos deixa ver o bosque. Xa ves, tía, levo buscando xa 5 días, non atopo nada do seu xeito. Que mala sorte, de verdade. Logo te chamo. Podomo probar? Que poético, eso do bosque. Pero sabes que? Tes razón, porque no comercio local podes encontrar o que non buscabas, pero que realmente é o que necesitas. E para eso estamos nós. Atopar o que non buscabas. Mira, imagínate por un momento. Ponte en situación. Unha muller cruzando a plaza. Vai pensando en mercarlle un agasallo a súa parella. Para ver se se arreglan porque leva unha temporada que non lles vai a cousa nada ben. De repente está mirando unhas deportivas nunha tenda. E unha voz por detrás na súa espalda. Podo axudarlle en algo? E cando se dá a volta, non te podes nin imaginar. O seu amor de xuventude. Como te queda, Rosiña? Bueno, referíame máis a unha camiseta, unhas flores. Pero bueno, amor de xuventude tamén me vale. Mira, se non te expresa, agarra aquí. Un negocio aberto, como mínimo, é unha familia que se instala, que leva os fillos ao colexio, que arranxa o coche no taller, que mete os cartos no banco, que fai vida social, que compra no comercio do lado. E que lle podes encargar a compra, aínda que chegues tarde de traballar. Ou que te van a atender igual o día que haxa un apagón como que volva a haber un confinamento. Juan, mira, que traemos aquí un pouco de comida para a xente que quedou sin transporte por isto do apagón. Xuntámonos aquí. Pois sentámonos nesta mesa e picamos algo. Non te importa aquí na tenda? Para nada. Somos unha cara e unha voz coñecida. E que no comercio de Valdeorras podes comprar de todo. E ainda encima a forras cartos. Porque non é somente o precio, a viaxe. O tempo que perdes. E que ainda encima mercas cousas que non necesitas. O comercio local, ecolóxico e sostible. Unha economía circular que é como un fío. Un fío, polo que termamos todos.